E nada, agora temos no programa veríades a clausura final, non é nada institucional, é algo distendido. Están preparando xa o ponente que, bueno, definiuse, está ali na esquina, definiuse como o máis antitecnolóxico que según se pode imaginar, pero, aínda así, bueno, é unha persoa que sempre ten algo que dicir sobre calquera temática, rapidamente aceptou o encargo e o tomou como un reto. Temos con nos a Kiko Cadaval. Un aplauso. Ola, boas tardes. Esa luz é o proxector, este ten que estar encendida. Favoréceme a min. Non moito, non? Moito. Que maravilla. Ben, boas tardes. Eu quero agradecer aos organizadores desta institución que non consigo desentrañar o significado das súas cifras por traer algo que aínda Mar acaba de definir prácticamente como o inimigo, non? Nada máis, como única presentación, preséntame como antitecnolóxico e eu, a verdade, non o son. Traio aquí este obxecto prodixioso que é unha tablet que ten unha cantidade limitada de memoria RAM, como todas as tablets, ten un Enter que serve tanto para programas de texto como para programas de imaxe, manipula, e teño aquí un agua que me traen amablemente. Entón, eu quería felicitarvos por interesarvos nestes temas. O primeiro que me lembrei é unha nena, unha filla dunha amiga miña, que o outro día, á hora de dormir, estaba un pouco descontenta pola cea e manifestaba psicolóxicamente un malestar que vira nos deseños animados, que era algo que conculcaba a atención dos adultos, o de decir que estabas mal e non especificar o que era. Entón, a nai, que era dunha formación humanística, desa xente que confía en que a cultura nos fará libres e que confía en que a cultura nos fará felices, dúas cousas que xa vos digo eu que non acerto. O que pasa é que non podemos contarllos aos adolescentes. Os adolescentes hai que mantelos nesa idea de que a cultura os fará libres para, polo menos, propoñerlle que desafíen un concepto tan inverosímil como ese. Entón, esta nai propúxolle á nena que non quería dormir porque tiña un malestar psicolóxico. Sabedes quen son eu? Son Kiko Cadaval, son Premio da Cultura Galega 2011, que é un premio póstumo. Entón, é algo que eu xa prácticamente podo falar desde as páxinas da historia. É que para min é o dato máis importante da miña biografía, por si despois, como dixo na brillante exposición o profesor Matos, ides comprobar a miña identidade digital, ali vai aparecer unha serie de cousas como que son adaptador. Isto é falso. Quen me dera a min ser adaptador, non poder cambiar levemente unha cousa para que funcione mellor para outra. Pareceríame maravilloso. Tamén di que son... creo que se poñedes Kiko Cadaval na rede, o primeiro que aparece é que son impulsor do movimento de radioteatros na Galicia dos anos 90. É unha cousa que a min córreme un arrepío, é como se dixera coñecido asasino de nenos nas aforas da cidade de Düsseldorf, eu sentiríame igual de pouco identificado con aquelo, digo, quen puido ser? Quen puido ter interese en colocar na rede ese dato, como... Vos poderíades, a mitade de vos que me coñecedes, por iso dixen a Mar, non intente simular que son un experto, que se van dar de conta. Quen puido perxeñar esa idea perversa de poñerme como impulsor dun movimento de radioteatros, que se en tal caso, se o houbo, nos anos 90 fracasou estrepitosamente, porque é imposible escoitar teatro na radio. Pero vou volver a aquela nena que tiña malestar e a nai, que era partidaria da cultura, díxolle, pensa en cousas bonitas.
para calmarse e adormecer. Entón, a nena dixo cousas bonitas como que ela suxerille unha serie de flores, cabalos correndo polo campo, unha lanchiña de vela no mar, os seus amigos da escola. Entón a nena pechou os ollos e foi facendo así. Este momento, para unha muller saudable, que refírome á nai, non á nena, para unha muller saudable calquera é equivalente á última secuencia da película de Polanski que se chama en castellano La semilla del diablo. É que é cando a nai comproba que a criatura que deu a luz ten indicios de ser diabólica, de que ten nos ollos e uns corniños aquí que é diabólica, e cando ti empezas a negar a túa xenética con respecto a aquela criatura, vela como, vou dicir unha palabra boa así de nivel aquí, Palacio de Congresos, unha outra edade. Pertence a outro mundo. Puah. Estaba a punto de confesar, Dicía, como dure un pouco máis a luz, digo que fun eu. Que fun eu do radios teatros na Galiza dos 90, non? O de matar nenos nas aforas de Düsseldorf, xo pillaron no 33 e asesinaron na rúa. Non vos preocupedes por ese criminal. Pero esa sensación de que o elemento é extraño a ti, que ten xenética que procede de outra cousa, neste caso da tecnoloxía cibernética, e que ten unha maneira de ver o mundo que xa non é así. Senón que é así. Que o periódico eu vía aos vellos cando era pequeno, e nos bares, e o periódico tamén o facían así. Anticipaban un pouco isto, pero o momento de terror que se vive é un momento que fala máis non da extrañeza da criatura, que é unha criatura normal, que vive no seu tempo, como da falta de preparación da nai, dos adultos, de nós, que é o que realmente lle temos medo. Nós o que lle temos medo é a que saiban cousas que nós non sabemos. Foi o medo que tiña Rosemary, a película La semilla del diablo, realmente titúlase O bebé de Rosemary, que é un título moito máis inquietante, moito máis acojonante, se me permitides esa expresión, no sentido de asustador, non? Que é recoñecer que ten máis poder que ti, que imagino que foi o que lle pasou ao carpinteiro de Nazaré, co rapaz aquel que citaba as Sagradas Escrituras pa diante e para atrás, aínda que este rapaz fose Xesús. Eu estou seguro que os adultos, por eso cando hai moita brillantez nun neno moi pequeniño, cando di frases extraordinarias, na cultura tradicional dice sacas do cueiro, que quer dicir son innatas. Quer dicir, a este neno ninguén lle ensinou a dicir esta frase tan enxeñosa, tan sabia, sacas da cueiro, non? Entón, ese medo a que un inferior en idade sexa superior a ti, eu creo que sobrevoa toda a vosa profesión, que é unha profesión que eu admiro, en algún momento compadézovos, e iso que eu son pouco empático, non? A min a vida dos demais non me importa moito, pero como afortunadamente visito moitos centros de ensino para contarlle contos aos vosos alumnos, vexo a dura vida, non? A vosa dura vida que levades. E deso falaremos logo nun momento se unha persoa deprimida pode transmitir entusiasmo, que eu acaba de pedir tamén o maestro que acaba de intervir. Pero deixemos eso, insistamos no terror. En 1987, que, se non me engano, é unha época predigital, eu acórdome que escribín un texto con moitas dificultades nunha cousa que se chamaba Amstrad. Tive a miña primeira obra teatral, cagou unha impresora en folla continua, que eu creo que había que volver a eso, que bonito era eso. Eso contas aos nenos agora para asustalos, non? Estas historias. Pois no ano 87, unha compañía de teatro que era moi interesante, que se chamaba Els Joglars, que tiña a súa sede fiscal en Cataluña, fixo un espectáculo que se chamaba Bye Bye Beethoven.
E Vai Vai Beethoven era unha fantasía extraordinaria que tiña que ver co terror ao progreso, que é un mito da sociedade occidental, é un mito, sobre todo, da sociedade cristián, non? Que é que non inventen nada máis, di miña nai. Cando chegou a radio, dixemos, é que poden inventar agora. E a nós parecenos inxenua a invención de miña nai, pero quero dicirvos unha cousa, miña nai xa iba ao cine, e a radio pareceulle algo moito máis extraordinario. E iso quer dicir que intuitivamente aquela rapaza, que era que tempo tería miña nai, cando tiveron a primeira radio, miña nai tiña 9 anos e xa fora ao cine. E pareceulle máis extraordinario a radio, que imaginades aquelas radios de galena, que se oía mal, que se oía a música dunha maneira incorrecta, moito peor que o gaiteiro de Frións, que era cristalino, que daquela en carreira as serenatas para as namoradas mandábanse con gaita, porque así igual non lle gustaba a melodía, pero despertaba seguro a enamorada, non? Quero dicir, había unha invasión. A radio tiña que soar moi mal, había unha persoa que falaba, normalmente homes, había algunha muller xa nos anos 30, falando na radio, e miña nai dose de conta que alguén estivese en Vilagarcía e que ela o escoitase en carreira era realmente moito máis impresionante que asistir a unha proxección de sombras. Quero dicir, esa radio de Galena está moito máis na orixen das redes, porque é unha primeira rede vertical, creo que se chaman. Esteban estudiando algo, pero non me pidades moito, non? Que é que alguén pode emitir a distancia para outros e para moitos en rede. E a devolución facíase a través do correo. Había aqueles correos que lle escribían ao da radio e pedíanlle discos dedicados. Entón, aquela comunidade rural pensou que se acabara todo ca radio. Ao mesmo tempo que estaba chegando a radio a carreira, Diego Rivera, na Fundación Rockefeller de Nova York, estaba pintando un mural onde aparecía a televisión. Aparecía a televisión Lenin e aparecía un capitalista tiroteado mentres intenta pasar un río co diñeiro que lle roubou a clase traballadora. E Rockefeller dicíalle, joder, pero pago eu a pintura, Diego Rivera. E ao final non lle deixaron acabar. E ali estaba nunha esquina a televisión, naquele ano 34. Ali estaba posta a televisión, que era o seguinte paso para a rede vertical. E nos anos 30, Diego Rivera dixo que puxera a televisión porque lle parecía que era o futuro da humanidade xusta, porque que a televisión podería desaparecer a escola. Porque non habería que ir á escola a nada, nin o profesor tiña que andar pasando frío naquelas escolas, nin pasar máis fame como maestro de escola, porque os rapaces estarían na casa, ca súa televisión, ou no salón parroquial, todos os rapaces ali asistindo a través da televisión á escola. E nos ríamonos. Nos anos 70 e 80, cando líamos esta fantasía utópica de Diego Rivera e dos socialistas en xeral, que consideraron que a televisión ia a servir para a igualdade, e non para o que serviu, que foi para o comercio, basicamente, non? Aínda que como útil, efectivamente é útil para a difusión de coñecementos, e a televisión está servindo para a difusión de coñecementos, pero sobre todo para o comercio. E creo que internet é o mesmo. É utilísimo para a difusión de coñecementos, está cheo de perigos, moitos máis perigos que xa vos acaban de contar, que non é cousa miña. No ano 87, Els Joglars facía un espectáculo que se chamaba Vai Vai Beethoven, e había tanta confianza na eficacia do sistema comunista soviético que no espectáculo contábase o moito que estaban avanzando en Siberia os comunistas, como estaban preparando o futuro, como estaban nun sitio de Siberia, fixeran un ataque nuclear controlado para ver como os seres humanos afectados pola radiación en estado larvario e sin axuda exterior podían reconstruir unha civilización. E decíase que os rusos xa estaban preparando como sería o mundo despois da bomba. É unha das escenas que nos quedara a todos os que vimos aquele espectáculo na Coruña, moi gravados, foi a escena que se chamaba Los Niños Chip. Os nenos chip consistía nunha imaxe futurista onde unha casa estaba completamente automatizada, o que hoxe en día se chama domótica, que ainda non inventaran a palabra antiga grega,
para referirse a isto, cociñaba automáticamente, había uns controis, así, uns teclados e unhas palancas complicadísimas e multicolores, e había unha serie de pantallas que enfocaban toda a casa, había emisores de narcóticos nos cuartos, non? Que chegabas ali, e empezaba a baixar a luz, leváballe 3 minutos baixar a luz, empezaban a xiringar narcóticos e ti dormías, e despois había un inductor de soños, unha maravilla. Que pasaba? Que había unha familia nuclear, pai, nai, filla, fillo, e os nenos tiñan un control absoluto do sistema domótico. Entón, os pais estaban atrapados completamente por aquela situación. Quería sair da casa, abríase a porta, dabanlle un teclado para abrir a porta, ou dabanlle un elemento móvil que levaban na man, iban a sair e dabanlle a porta na cara. Era moi divertido, ríaste, porque eran as payasadas de toda a vida, só que o convertida como todo grande humor procede dun terror. Todas as cousas que nos fan rir proceden de algo ao que lle temos medo. Por eso nos rimos tanto do sexo. Dice, onde está teu irmán? Está follando. Jaja, que? Jaja, que? Está follando, é unha información. Se che digo, está amañando a bicicleta, non te ríes. Por qué? Porque non lle tes medo á bicicleta. E ás veces é máis perigosa que o sexo. Pero aquela escena dos nenos chip probablemente é un dos momentos máis brillantes da obra de Joglars. Víase, o terror era a manipulación, ser inferiores técnicamente aos fillos despois de varios milenios de neolítico. Nos, basicamente, miña nai, antes de que chegase a radio, estaba no neolítico, máis ou menos. Estaba nunha sociedade tradicional, con penetración capitalista, pero a tecnoloxía comían o que cultivaban. Cambiaban aos pobres dos pescadores magnífico peixe por unhas medidas de fariña que necesitaban por culpa dos hidratos de carbono. Ainda non sabían que era polos hidratos de carbono. Entón, os adultos sabían manexar as cousas, sabían manexar os animais, sabían a orden das sementes, sabían como se producía comida. E a obra de Joglars maniféstanos o medo a que os nenos, que son inocentes e, polo tanto, carecen de moral e de ética, dominen a tecnoloxía e sexen superiores a nós, os adultos. Estos son contos de ciencia ficción, que é un xénero literario que actúa sobre os medos que temos. Se repasades todas as historias de ciencia ficción, ides a ir atopando eso. Clark, non sei cantos Clark, un autor británico de moitísimo mérito, ten un libro que vos recomendo que se chama Os contos da taberna do cervo branco, que en inglés di pub, pero cando se publicou en español ainda non era unha palabra popular e chamase así. E entón son pequenas experiencias científicas. E hai unha experiencia científica que hai un rapaz destes, o que antes se chamaba un chapón e agora chamase un nerd, que estaba apaixonado pola rapaza guapa da aula que anda con cabelos moi longos, tamén tópicamente, non? Entón, el fai os seus avances, non ten éxito, isto é un clásico, non? Que nós non teñamos éxito á primeira, temos que insistir, tender unha serie de trampas, pero aquel rapaz, que era un brillante estudante en todas as áreas, incluídas nas tecnolóxicas, entra un desexo grandísimo de vinganza e, aproveitando a súa habilidade tecnolóxica, compón un aparello extraordinario, que é un aparello, ela canta moi ben, ela vai cantar no festival de fin de curso. Entón, el grava os ensaios e descompón as ondas sonoras da voz da moza ao cantar e compón a onda negativa, a contraria, aquela onda que exactamente ao mesmo tempo vai anulando todas e cada unha das notas e convirte en muda. E esa é a venganza. No festival do fin de curso sai, ponse a cantar e a súa grabación invertida tecnolóxicamente polo rapaz fai que sexa muda e aí ela é humillada, todo se rin dela. Eu non me reiría, parecería unha cousa extraordinaria, non? A cousa esta, e o conto acaba mal porque o choque das ondas
provocan unha tensión inaceptable desde o punto de vista das leis da física e pumba, rebenta todo e el escaralla o aparato que preparara para ter esta venganza. Entón, a diferencia é que nos contos de Clark son frikis, que son, chamábanse antes aos frikis, persoas singulares. Son persoas singulares, alguén que se interesa moito nun asunto e chega a dominalo e, polo tanto, non son perigosos. Mas agora, querida comunidade profesoral, encontradesvos con un exército de frikis en frente. Quer dicir, pasamos do conto de terror galaico irlandés, que hai que un morto se che aparece e che persigue, a forma moderna do terror, que é un exército de zombis. A cousa multiplicouse, non? Despois comprobamos que a cousa non é tan grave. Eu digo-vos para quen non o saiba que levo, vai para 18 anos contando contos en ensino medio, nunca acepto traballos en básica, porque teñen demasiado nivel para min. Quero dicir, os alumnos de ensino medio, para un artista, non digo para un profesor, teñen unha debilidade moi grande, que están no cambio hormonal e non saben o que lles ven aí. E teñen un hardware que ainda non teñen os sistemas operativos para utilizalo. Ten un desenvolvemento que ainda están un pouco perdidos. Isto clásicamente ten un nome que se chama Virgo, que teñen medo a que se lle rompa algo, como é extraordinariamente novo e non saben moi ben como funciona, teñen medo a que se lle rompa algo, e eu actúo sobre ese medo. Actúo sobre eso e as miñas narracións, o que pasa é que só aos nenos non lle pasan. Os nenos teñen un sistema operativo elástico, que expulsa os viruses a unha facilidade extraordinaria, ten unha renovación, unha adaptación e uns sistemas defensivos de bloquearse ante unha influencia negativa extraordinaria. Entón, eu con ese público non podo facer nada. Saben, é un tópico casi, cando lle presentan a Picasso unha pintura, e din, que opina desta pintura? Picasso valora e di, esa pintura é extraordinaria. Entón pensa que quen a fixo é un grande artista, un artista enorme, un artista descomunal, singularísimo, non hai ningún como él. Pois é un fillo de 6 anos! Entón dixo Picasso, entón non ten mérito ningún. Porque aos 6 anos todos facemos eso. O mérito é que eu con 40 continue pintando como aos 6. Coñecían a anécdota, é moi interesante porque non todo o mundo pode seguir pintando como aos 6 anos, nin comportándose como aos 6 anos. Picasso pintaba como aos 6 anos, pero non facía as outras cousas como aos 6 anos, non comía como aos 6 anos, non tiña relacións sexuais como aos 6 anos, nin cobraba como aos 6 anos polo que pintaba. Cobraba moitísimo máis diñeiro polos seus produtos. Polo tanto, esta anécdota picasiana é moi expresiva sobre o que é a historia da arte e a función da arte moderna, pero tamén fala da educación, que é o que nos convirte en alguén que deixa de pintar como Picasso, a educación, a escola. Non? Eu lembrome, que non teño moita idea de psicología infantil, pero sitúo nos 6 anos o fin da infancia. Hai pouco lin que Piaget tamén o facía, non aos 7. Hai contovos unha cousa que me ven, é que lin hai pouco a Sánchez Ferlosio, coñecedes? Está online o libro, porque foi Premio Cervantes, que se está dotado económicamente, o que me deron a min non. Pero vamos, non vou a seguir queixándome porque afortunadamente convídanme a este tipo de eventos. Sánchez Ferlosio lembrou aquela cousa que decía Piaget, que decía que os nenos, ata os 6 anos, pregúntaslle con que se pensa. Pregúntaslle con que se ve, cos ollos, con que se oe, cos ouvidos, cas orellas, con que se perciben os aromas, co nariz. E cando lle dis, con que se pensa? O neno responde, coa boca. Contaba Ferlosio que lembrou eso cando tiña o fillo en comida, digamos, nos 5 ou 6 anos, decidiuse experimentar a teoría de Piaget e preguntoulle ao seu fillo,
con que se piensa? E o fillo dixo, pues con la boca. Con ese pues castellano que indica que tontería de pregunta. Non é unha función enfática. Home, pregúntame algo máis difícil. El agua moja? Pues sí, moja. Entón, comprobou que esa identidade entre pensamento e linguaxe está, según Piaget, non digo que sexa innata, como isto, senón, pero está aprendendo moi rapidamente ou é unha idea moi básica na humanidade, non? Que nós pensamos como falamos e pensamos porque falamos e falamos porque pensamos e a cousa está moi complicada. E tal vez a apoloxía da que a imaxe vale máis que 1000 palabras, Napoleón Bonaparte, é perigosa dentro da educación porque pode haber unha desaparición do discurso e con eso unha desaparición do pensamento, que non desaparece o pensamento, pénsase de outra maneira, o que non sabemos é se vai ser interesante ou non vai ser interesante. E iso tamén é responsabilidade de vos. Vou coller a tablet porque agora sí que teño que entrar no tema, non? Eu fixe un experimento de Piaget e Ferlosio cos nenos do meu entorno que andan nos 5 anos e tive un fracaso terrible. Porque me dixeron, un díxome, pues con el cerebro. E outro díxome así. Iso é culpa vosa. Porque lle poñedes esas gráficas que se ve o cerebro, a cortiza frontal. Ata 1860, según Oliver Sacks, non se sabía para que valía o cerebro. Iba a darvos unha receta de miolos de vaca, pero pareceme que non é o tema que se trata. Moi ben, entón, eu nestes anos de admirarvos nos institutos, eu vexo que hai unha mellora, que isto vai a mellor. Eu quero volo dicir porque sei que a opinión xeral é que isto vai a peor, non sabemos o que vamos facer, tuiteanme a clase, puiteanme a clase, a min hai pouco berrei a un rapaz porque estaba contando contos nun instituto, estaba puteándome, e dixenlle, que faz? Estou tuiteando os teus contos, pero eu tratei de dicirlle, non é así, ti tens que escoitalo, con todas as orellas do corpo, e despois tens que lembralo, e despois poderás reproducilo. Se o tuiteas, non vas a oír o conto, non houve maneira. Dixo que po meu cerebro gastado podía ser así, pero que el tiña 2 sistemas operativos. Entón, o que eu quería facer unha reflexión foi que eu hai 14 anos e vos institutos se víamos un pouco amarrados de pés e mans, un pouco deprimidos. Unha moi amiga miña, profesora de galego en Ourense, decíame como vou transmitirlles entusiasmo por algo se eu non teño ningún, e se para min ir á escola e ir ao instituto, ao Otero Pedrallo, é unha dos maiores pesadelos que teño. É como o famoso chiste de mamá non quero ir á escola, sabedes que é, non? É un chiste profesional, voso. Sabédelo, non? Pois logo non o conto. A ver, vou facer como o doutor anterior. A ver, quen non o sabe? Moi ben, xa sabedes, os que o sabedes a contarlle aos que non o saben. Vamos facer redes sociais. Nunha ocasión, non quero dicir onde era o instituto, porque ali o clima de mobbing era, non a palabra, contra o bullying, contra os profesores por parte de grupos de alumnos, era completamente brutal. Estabase nese territorio onde a bella disciplina profesoral tiña desaparecido e tiñades outras funcións máis piagetianas, e entón os profesores, que podían ser boas persoas ou auténticos cabronazos, era igual porque non podían exercer se eran auténticos cabronazos. Entón eu encontreime cun auditorio completamente envalentonado, en pé de guerra, despectivo, un pouco empático, agresivo, e eu puxenme á mesma altura, fixen teatro moderno. Sabedes, o teatro moderno desde o ano 68 que se publicou a obra de Peter Stein, Insultos ao público,
é unha cousa que se permite ao artista porque o público levaba 2000 anos insultando aos actores e entón levamos 30 anos vengándonos. Eu permitime insultalos, fun políticamente incorrecto, fixenlles unhas profecías horrorosas do que lle esperaba, dada a súa pésima formación académica e profesional, e ao acabar viñeron todos os profesores en grupo cara a min e eu estaba moi tenso. Porque houve un rapaz que se quería ir ao final, xusto da miña actuación, eu collino polo pescozo e senteino. E contei o último conto a él. E entón, cando viñan cara a min, dixo, vanme a recriminar. E viñeran contentísimos, dixeron, é o acto cultural que estiveron máis atento. Eu dixenlle, isto non é un acto cultural, isto foi unha experiencia... Que hora é? Digo cheo, Mar. Son as 20:31. Robástesme un minuto. Vou no utilizar. Entón, desde aquela, aquelo era un caso extremo, non vou dicir o centro de Chantada onde ocorreu isto porque non quero que o amigo Manolo se sinta protagónico, pero a verdade é que aquelo era un clima, aquelo era un caso extremo, non? De violencia dos alumnos. Eu notei unha mudanza bastante importante e igual a proliferación das redes sociais aliviou esa violencia do alumnado. Eu o día 28 ou 29 de xaneiro, non sei, falei para un grupo de alumnos en Ribeira porque era o Día Escolar Mundial contra a Violencia. Non? Algo así. Conmemorábase, non celebrábase, como dixo a profesora que me presentou, o asesinato de Gandhi. Hoxe celébrase o aniversario do asesinato de Gandhi, dixo, non, hoxe é o cabo dano, con todo o que ten de fúnebre, todo eso, e como lamentamos todos, bueno, faleilles un pouquiño de Gandhi, e sobre todo, como di Michel de Montaigne, non podemos falar da violencia, da paz, que era o día da paz, non podemos falar da paz sin falar da violencia. Tamén hai algo que din que os rapaces fan o que ven, e a sociedade do futuro parte da sociedade escolar. É unha serie de afirmacións que a mí creo que hai algo de publicidade en todas elas, pero creo que hai que telas en conta. Entón, eu preguntei aos rapaces, quen son os do Ballón? Eu digo, eu fun ao Ballón, deron unhas hostias no Ballón a min de pequeno. E os do Galaxia, tamén fun ao Galaxia, ali dábame cavar a don Luis Escandón, poñenos as cachas ás 9:15 todos os días, o 80% que eu merecíamos as cachas en Zorza, do encarnadas que quedaba. E tamén estábamos do instituto que ali non me bateron, e entón celebrei con eles que agora non lles daban as hostias que nos daban a nós. A 1:30, 2 horas despois deste evento cultural, encontrei nos viños a don Manuel Amor. Don Manuel Amor era un profesor de matemáticas atlético que foi director do cole unha temporada, que daba unhas hostias magníficas, quero dicir, víaslle todo o sistema muscular dos estudios de anatomía, como se... Pá! E dábache o hostión, e ti... Home, admirábase a execución, non? Porque decías... Polo menos non é esa cousa torpe do profesor de filosofía, como chamallaba. Non era un hostión. O don Daniel Castromán, que era así máis paranoico, facíache así. Pá! E caíache. E te dicía, este tío está enfermo, non? Porque ademais... Salían así, os que as levaban todos os días. Estou-lles explicando o castigo físico, a eficacia e o desequilibrio entre culpa e punición. Porque se polo menos tivésemos unha idea global de o que fixéramos, tiñas dereito a 4 hostias polo que fixeras, pero non, había algo que tiña que ver unha vez máis co terror. E que a perda da inocencia e a perda da creatividade. E felicitei-nos porque agora a cousa non era así. E topei a don Manuel Amor, como vos digo, e dixen, don Manuel Amor, estuve contando aos rapaces como nos educábades e como nos traedes ao rejo e aquelas hostias que nos dábades. E el puxose así soñador. Conserva un aspecto magnífico. Acabouse o tempo. Ahora sí. Pero vou gastar un minuto que me roubastes.
E díxeme don Manuel Amor, Cadaval, non sabes como boto de menos aqueles tempos. E dixo eu, sí, home, sí, porque daquela a relación entre o profesor e o alumno era diferente. Era máis... Poñíase en forma, era máis familiar. Eu dixenlle, non sei, pode ser para algúns, na miña familia non me daban as hostias que me daban no Colexio Galaxia. Quer dizer, depende da familia de quen, como di Mafalda, non? E como se acabou o tempo, xa non vos pude contar o Empalme do Vilar, que era o que viña, que é un conto meu que é moi interesante como metáfora das redes sociais, porque é unha apoloxía dos cruces de camiños na Galicia tradicional, que agora acabaron para sempre por culpa da rotonda, que é un invento francés. De todos modos, se me permitides falar un minuto sobre as comunidades virtuais na educación, etc., eu o que estou pensando é como se convirten en virtual aquelas hostias. Como se fan aqueles grupos de amigos que humillaban ao Chapón ou ao de Corrubedo, que era o único que non comía quente porque tiña que vir con un bocadillo no bus da mañán e ibase no bus da noite. E como se adapta isto á sociedade? Porque eu creo que as sociedades en sí, os sistemas de hominización, da pasaxe ritual á idade adulta non cambian as súas formas expresivas. Había unha cousa moi importante na sociedade escolar que eran as gripes de inverno. Eu pillaba 3 gripes cada inverno. Eu son esquerdeiro, todo iso corrixiu-mo don Carlos García Ballón, un home que tivo varios premios por un estilo literario bastante barroco, para o meu gusto, e dábanos unhas hostias moi competentes tamén. El chegou a afirmar na homenaxe, la mitad de Ribeira piensa por mi cabeza. Mentras que don Manolo Torres dixo, la mitad de Ribeira vino al mundo por mis manos, pois son os dous próceres, non? Entón, as gripes se aliviabanche da transformación escolar, e as gripes permitíanche ler tebeos, estar na casa, non sufrir aquela tensión, aqueles días de chuvia que se iba á escola, non como agora, que cando chove non vos deixan chegar os rapaces á escola, cando vías que ibas chegar un minuto tarde, calculabas a punición e decías, vou para a casa, collo unha gripe, e veño de aquí a 3 días co de miña nai, e especulábase con esa tensión. Igual agora falta violencia, pero pola vosa parte. A anécdota que vos quería contar, porque algo interesante digno de ser compartillado, foi que cando doña Lola aí atrás, non sei? Morir de amor. Isto está preparadísimo. Pois o malo é que perdes expresividade porque pareces un faraón ou alguén. Doña Lola, non vou estenderme sobre ela, daba unhas hostias bastante boas tamén. Poñenos a bota en riba do pupitre e dicía, Cadaval, toca. Acaricia la bota. Era para distinguir áspero de suave. Como es la bota? Eu que sei. Era suave a resposta. Entón, un rapaz que non daba chegado á escola voltou para a casa todo mollado, chamou por teléfono e atendeu doña Lola e dixo, oi, el niño, e dixo o seu nome, non puede ir a la escuela porque está enfermo. Doña Lola, que tiña un ouvido privilexiado, dixo, e usted quen es? E o rapaz dixo, soy mi mamá. É un fracaso de identidade virtual falsa.